a sesión que é a tramitación administrativa da sesión estruturante organizativa da corporación para o período 23-27. O primeiro punto é a aprobación da ata da sesión anterior da sesión da Constitutiva. Non sei se estamos todos de acordo ou algo que coxa tal ata esa. Estamos todos entendidos a aprobar por unanimidade, entonces. Bueno, pasamos ao punto 2, que é o expediente 1002/23, comunicación dos grupos políticos do Concello e portavoces dos mesmos. Ten a palabra a secretaria. Procedo a ler o texto dispositivo. Dase comunicación dos grupos políticos que se constituyen para o Concello de Opinos, portavoces dos mismos, con data 19/2/6, foi presentar ao Concello con registro de número de entrada 611-612 por don Óscar Vilar Chento, escrito de constitución do grupo político PSDG-PSOE, integrado por don Óscar Vilar Chento e dona Inmaculada Mosquera Pereiro, sendo esa a orden dos voceiros. Segundo, con data 22/2/6, foi presentado no Concello con registro de entrada 1740-1741 por escrito de constitución do grupo político BNG, integrado por don Xosé Luis Vidal Brocos e dona María Consuelo Abel Suárez, sendo esa a orde dos voceiros, con data 22/2/6/2023, número de entrada 1733 e 1774, a constitución do grupo político do PP, integrado por don Manuel Taboada Vigo, don José Manuel Carreira López, don Gerardo Pintor Gómez, dona Eva Varela Gago, don José Puentes Barreiro, dona María de las Mercedes Vázquez Rodeiro, don Borja Castro Hermida, sendo as concelleiras dona Eva Varela Gago e dona María de las Mercedes Vázquez Rodeiro as voceiras do grupo por esa orde. Algo que estar este punto, non? Aprobas por unanimidade. Es comunicar. Ben. Punto número 3, expediente de dación de contra de resolución de decreto tamén de 23/02/46 de nomento de tenentes alcaldes. Tamén ten a palabra a secretaria. Desínase como tenentes de alcalde do Concello de Opinos os seguintes concelleiros: José Manuel Carreira López, primeiro tenente de alcalde; Gerardo Pintor Gómez, segundo tenente de alcalde; Borja Castro Hermida, terceiro tenente de alcalde. Os tenentes de alcalde nomeados, previa aceptación do seu cargo, correspóndelle en canto a tal a sustituir ao alcalde na totalidade das súas funcións e pela orde do seu nomeamento, nos casos de ausencia, enfermidade ou impedimento que imposibilita este para o exercicio das súas atribucións. Notificarase persoalmente a presentar resolución aos designados que se considerará aceptada tácitamente salvo manifestación expresa. Remitirase a resolución de nomeamento ao Boletín Oficial da Provincia para a súa publicación e igualmente publicarase no tabuleiro de anuncios do Concello. Isto. Ben. Hai algún voto en contra? Alguma abstención? É dar conta. Sí, perdón, é dar conta, sí. Non é somente a aprobación. Agora, pois pasamos ao punto 4, que tamén é a dación de conta de resolución dos decretos de nomeamento de membros na Xunta de Goberno Local. Nomeanse membros da Xunta de Goberno Local os seguintes concelleiros: José Manuel Carreira López, Gerardo Pintor Gómez e Borja Castro Hermida. Dando cumprimento ao disposto no artigo 112.3 do ROF, establecer que a Xunta de Goberno Local, para exercer as súas competencias resolutorias, realizará as súas sesións ordinarias cada 15 días, o segundo e o cuarto martes de cada mes ás 13 horas. As sesións extraordinarias e urxentes terán lugar cando se sean convocadas con ese carácter polo presidente. Nembargantes, a xuízo da alcaldía, poderá esta convocar a sesión con carácter de ordinario un día distinto da semana e a hora que estima adecuada, respetando sempre a periodicidade mínima antes establecida as normas legais sobre o prazo e forma das convocatorias. Se o día sinalado para sesións ordinarias fose inhábil, a sesión terá lugar o día hábil inmediatamente anterior ou posterior, segundo a determinación do presidente. Convocar a realización da sesión constitutiva da Xunta de Goberno Local dentro dos 10 días seguintes ao acordo da súa creación. Notificarase persoalmente, remitirase a resolución ao BOP e máis o boletín e o tabuleiro de anuncios do Concello. Ben, pasamos ao punto 5, que é tamén dación de conta de resolución da alcaldía do decreto sobre a delegación de atribucións da Xunta de Goberno Local. Deléganse na Xunta de Goberno Local as competencias orixinariamente atribuídas á alcaldía, salvo as de convocar e presidir as sesións do Pleno da Xunta de Goberno Local, decidir os someterse co voto de calidade, a concertación de operacións de crédito, a aprobación de expedientes de modificación de crédito, a aprobación de nóminas e asistencias ás sesións dos órganos colexiados, a xefatura superior de todo o personal, a separación dos servicios dos funcionarios e o despedimento do persoal laboral, e as enunciadas nos apartados A, B, E, X, K, L, M do número 1 do artigo 21 da Lei de Bases.
No obstante, as delegacións conferidas a alcaldía poderá de xeito motivado resolver sobre a materia delegada, cando a ausencia do asunto así o justifique dando conta a Xunta de Goberno local. Igualmente, esta resolución darase conta no boletín oficial da provincia no tabuleiro de anuncios. Ben, punto 6, tamén dando conta da resolución das decreto nas delegacións áreas estratégicas especiais. Créanse as seguintes áreas do Goberno do Concello do Pino que se corresponden cas concellerías co mesmo nome. Área de Educación e Cultura, área de Infraestructuras e Medio Ambiente, área de Benestar Social, Muller, Familia e Sanidade, área de Parques e Xardíns, área de Medio Rural, área de Emprego e Vías e Obras, área de Deportes e Xuventude. Reservar de maneira expresa nesta alcaldía todo relativo ás seguintes áreas de servicios: urbanismo, facenda, persoal, promoción económica, turismo e Camiño de Santiago. Deléganse nos concelleiros as seguintes áreas: Eva Varela Gago, área de Educación e Cultura; José Manuel Carreira López, área de Infraestructuras e Medio Ambiente, área de Parques e Xardíns; María de las Mercedes Vázquez Rodeiro, área de Benestar Social, Muller, Familia e Sanidade; Gerardo Pintor Gómez, área de Medio Rural; José Fuentes Barreiro, área de Emprego e Vías e Obras; Borja Castro Hermida, área de Deportes e Xuventude. As delegacións comprenderán a dirección interna e a xestión dos servicios, non levando aparellada a facultade de resolver mediante actos administrativos. As delegacións conferidas nesta resolución enténdese sen perxuízo das atribucións delegadas á Xunta de Goberno local. Procederás a súa notificación personal e a súa publicación no boletín oficial da provincia no tabuleiro de anuncios. Ben, pasamos ao punto número 7, que é periodicidade das sesións do pleno. Temos da secretaria. A periodicidade das sesións ordinarias será trimestral. As devanditas sesións ordinarias terán lugar ao último mércores de cada trimestre, comezando a contar dende o 27 de setembro de 2023. A hora de celebración serán as 10 horas. No caso de que algunha das sesións coincida con día non laborable, inhábil, será trasladada ao anterior día hábil. Non obstante, se as circunstancias aconsellaran, a xuízo do alcalde poderá este convocar a sesión con carácter ordinario en hora ou día distinto de que correspondería conforme ao punto anterior, nun intervalo dos 7 días naturais anteriores ou posteriores, e a hora que estima axeitada, respetando sempre a periodicidade mínima establecida. En particular, serán criterios a ter en conta pola alcaldía para as convocatorias de sesións ordinarias para día distinto do establecido como preferente, o feito de que tal día sexa festivo, a conveniencia dun maior estudio dos asuntos que se prevé a tratar e a ausencia dos mesmos e calquera outros que justifique razoadamente a decisión. Ben, quedan como estaban, é dicir, as mesmas datas que estaban. Aquí sí que tenéis que votar. Sí, temos que votar. Non sei se hai alguma intervención. Sí, bons días a todos. Bueno, agora, perdón, Óscar, que non interrompas. No tema das intervencións, Sí, correspondemos a vos a primeira e a segunda, entonces, porque vos sodes, neste caso, a segunda forza política, entonces, bueno. Bueno, nós os plenos preferiríamos mellor unha hora que poder asistir a xente de tarde, pero bueno, si vemos que todos os anos todos fan a mesma, entonces, pues, vamos a votar en contra. Vale. Sí, bueno, vamos a ver. Vendo como se convocan os plenos, que, como ben decía o compañeiro do BNG, siguen sendo os mércores, a esa hora, ás 10 da mañá, cando os plenos, na maioría dos concellos, donde se quere potenciar que participe a veciñanza, suelen ser ás 8 da tarde, porque, bueno, facilita máis para que veña a xente, máis, bueno, pois animar a xente a participar na política, non? Na política local. Pois tamén lamentamos que non que a periodicidade sea o mínimo, que sea un cada trimestre, porque os plenos deberían ser mínimo un cada 2 meses, desde o noso punto de vista. Pero, bueno, seguimos con máis do mesmo, e nós tampouco non estamos de acordo con que as sesións se convoquen cada 3 meses, nin co horario das mesmas. E o noso voto tamén vai ser en contra. Vale, pois xa o dixera fai 4 anos, repetir un pouco, era por o tema dos funcionarios, para non ter neste caso que os funcionarios teñen que vir de tarde, e outro sería que tamén neste caso se cree moitas veces que acudan os xornalistas aos plenos, pois veña mellor en horario de mañá que neste caso horario das 8 da tarde, porque esa hora pois, que están nas súas redaccións, neste caso pichando as noticias do día seguinte. Pero bueno, sin máis tenderme, pois sometemos a votación. Así que votos a favor deste punto. Entendo que tanto BNG como votaron en contra. Sí, moi ben. Pois pasamos ao punto 8, que é, neste caso, aumento de representantes da corporación nos órganos colexiados. Nomear como representantes do Concello do Pino nos órganos colexiados dos que forma parte os concellos que a continuación se indican.
Consello Escolar do CPI Camiño de Santiago Arca, titular dona Eva Varela Gago, suplente dona María de las Mercedes Vázquez Rogueiro, Asociación de Municipios do Camiño de Santiago, titular don Manuel Taboada Vigo, suplente don Gerardo Pintor Gómez, Mancomunidade de Municipios Galegos do Camiño Francés, titular don Manuel Taboada Vigo, suplente don José Manuel Carreira López, Grupo de Desarrollo Rural Ulla Tambre Mandeu, titular don Manuel Taboada Vigo, suplente don Borja Castro Hermida. Segundo, procederás a notificación das persoas designadas. Vale, hai que tamén someter a votación este punto. Así que, non sei se ten algo que interese non someter a votación. Votos a favor neste punto. Abstencións. 4 abstencións e non hai nenhum voto en contra. Abstención do bloque do PSOE. Ben, pasamos agora ao punto 9, que é, neste caso, creación da Xunta do Goberno Local. Ten a palabra a secretaria. Que pasou? Constituir a Xunta de Goberno Local que, de conformidade aos artigos 23 da Lei de Bases de Réxime Local e 65 da Administración Local Galega, 52 e 53 do ROF, estará integrada polo alcalde e 3 concelleiros nomeados por este, a que lle corresponderá a asistencia ao alcalde no exercicio das súas atribucións e exercerá así mesmo as atribucións que o alcalde ou outro órgano municipal lle delegue. Sometemos a votación. Votos sobre este. Quer intervir? Non. Bueno, con respecto á Xunta de Goberno Local, este órgano non é obrigatorio en concellos de menos de 5.000 habitantes. Pero, bueno, se decide formar este órgano colexiado, o que si lamentamos é que dentro do equipo de goberno non haxa ninguna muller na composición da Xunta de Goberno Local. O grupo do Partido Popular do Pino conta con 2 mulleres e na Xunta de Goberno Local está copada por 4 homes. Entonces, bueno, lamentamos que non se conte cabo das mulleres na Xunta de Goberno Local. Polo tanto, nos imos a votar en contra tamén. Moi ben. Abstención. Así que, votos a favor. Votos en contra. E 2 abstencións. Pasamos ao punto número 10, que é a delegación de atribucións do Pleno na Xunta do Goberno Local. Delegar na Xunta de Goberno Local as competencias delegables que se relacionan ao exercicio de accións xudiciais e administrativas e a defensa da corporación en materia de competencia plenaria, a declaración de lesividade dos actos do Concello, a concertación de operacións de crédito cando a cantidad acumulada dentro do exercicio económico estea do 12% dos recursos ordinarios do orzamento, salvo os de tesorería que lle corresponderá cando o importe acumulado das operacións vivas en cada momento supera o 15% dos ingresos correntes liquidados no exercicio anterior, todo ello de conformidade co disposto no texto refundido a Lei Reguladora de Facendas Locais, a aprobación dos proxectos de obras e servicios cando exixa competencia para a súa contratación ou concesión e cando ainda non estén previstos nos orzamentos as demais que expresamente lle confiran as leis. A delegación entenderás a todos os asuntos comprendidos dentro das respectivas atribucións e a todas as potestades legalmente posibles, conservando plenas facultades establecidas no artigo 115 e 116 e concordantes do ROF, conforme disposto no artigo 9. As resolucións administrativas que se adopten por delegación indicarán expresamente esta circunstancia e consideraránse dictadas polo órgano delegante. Corresponderá á Xunta de Goberno Local a resolución de recursos de reposicións que poden interpoñerse contra os actos dictados pola propia Xunta de Goberno Local en exercicio das atribucións delegadas. Moi ben. Alguma intervención? Sí, bueno, delegamos todo na Xunta de Goberno Local. Delegamos competencias que ten o Pleno, si é ver certo que a normativa, pero, bueno, en certa maneira xa nos indica por onde vai ir este mandato, non? Delegar todo, quitarlle competencias ao Pleno, o Pleno canto menos se reúna e canto menos poder de decisión teña, moito mellor, porque así non se debaten os asuntos, nin hai debate. Lamentamos tamén, como dixen antes, que se opte por esta opción, pero ustedes teñen a maioría, entonces pouco máis temos que decir. Non é nada ilegal, verdad? Non, pero eu non lle dixen, non ten nada que ver. Unha pregunta, non é nada ilegal. O ilegal non ten nada que decir que sea o correcto. Se non é nada ilegal, entonces, é dicir que... Hai formas e formas de gobernar. A lei o permite. Moi ben. Alguma intervención por parte súa? Votos a favor deste punto? En contra? Abstención. Abstención no que este. Moi ben. Pasamos ao expediente número 11, que é a creación da composición da Comisión Especial de Contas. Establecer que a respectiva Comisión Especial de Contas estará integrada polo seguinte.
Polos seguintes membros, 5 representantes do Grupo Partido Popular, un representante do BNG, un representante do Grupo PSDG-PSOE. Declarar que os 7 membros que compoñen a Comisión Especial de Contas son os seguintes: polo Grupo Popular, titulares Manuel Taboada Vigo, Manuel Carreira López, Gerardo Pintor Gómez, María de las Mercedes Vázquez Rodeiro, Borja Castro Hermida, suplentes, Eva Varela Gago, José Fuentes Barreiro. Polo Grupo BNG, titular José Luis Vidal Broco, suplente María Consuelo Abel Suárez. Polo Grupo Socialista, titular Óscar Vilarchento, suplentes Inmaculada Mosquera Pereiro. Os membros da Comisión Especial de Contas que non teñan dedicación exclusiva nin dedicación parcial percibirán a cantidade de 150 euros en concepto de asistencia pola concurrencia a sesión do órgano. Alguna intervención neste punto? A proximidade. Votos en contra, abstencións? 4, e votos a favor? 7. Pasamos ao punto número 12, que é a creación da composición da Comisión Especial de Urbanismo, Plan Xeral, Ordenación Municipal e Civil. Bueno, esta comisión é nova, eu sei que comentei outro por teléfono aos portavoces, bueno, a José Luís comentei en persona que estaba aquí. É dicir, que este ano, entre este ano e supoño o ano que ven, vamos a facer modificacións dentro do Plan Xeral de Ordenación Municipal, co tema da regulación incluso de núcleos urbanos, bueno, como así xo falamos en algún pleno e así lo vamos na proposta, neste caso, pois o noso grupo nestas basadas accións municipais. Entonces, para que non, cando, como va a ver, no tema este das modificacións dos plans xerais, hai bastantes reunións a nivel de técnicos e incluso moitas veces con membro da corporación, para non ter que moitas veces explicar todos os procesos como vai indo o plan, pois pareceume lógico, pareceunos lógico, neste caso, crear unha comisión xa para ese tema. Por qué? Porque así sería unha maneira que se dictaminen xa os asuntos da modificación que vai tendo o plan nos seus momentos puntuales, e entonces as cousas se veñen neste caso, pois viren xa ao pleno, pois prácticamente, como dice outro, xa deliberadas e neste caso, pois xa acordadas ou non acordadas, pero que xa estarían xa determinadas neste caso na comisión, e xa o pleno pois non teria que, como de outro, teríamos que dar tantas explicacións aos outros no pleno. Entonces, bueno, eu falei cos portavoces neste caso, cos dous representantes, tanto con José Luís como con Óscar, estiveran de acordo en crear esta comisión, xa digo, polo tema do seguimento, neste caso do plan xeral, porque son varias os pasos que hai que dar moitas veces hasta as súas aprobacións definitivas. E sería unha maneira xa de liberar e, neste caso, dictaminar na propia comisión do tema. Non sei se estamos todos de acordo, bueno, se cuidamos no tema. A ver, Unha intervención. a firma, bueno, non sei. É certo que comentou que se iba a crear esta comisión de urbanismo, nos parece boa idea, como xa comentei por teléfono. Lamentamos que non se convocara, por exemplo, unha de Facenda ou a de orzamentos, previa os orzamentos, para debatir tamén o tema dos orzamentos, pero, bueno, con respecto a esta, claro que estamos de acordo. Se vai a levar a cabo, pois é lógico. Entendes, todos hai unanimidade neste punto? Sí, pola nosa parte, Probas de unanimidade. Pois pasamos neste caso ao punto 13, que é o réxime de retribución dos membros da corporación. É para a secretaria. Vamos a ler o texto dispositivo da proposta de resolución. O alcalde Manuel Taboada Vigo e a concelleira da área de Educación e Cultura de Eva Varela Gago desempeña as súas funcións en réxime de dedicación exclusiva co fin de atender coa maior disponibilidade das funcións inherentes ao seu cargo para a consecución da maior eficacia nas xestións necesarias no exercicio das competencias que se atribúen e implicación requirida para a satisfacción das necesidades e aspiracións da comunidade veciñal e intereses públicos cuya xestión sea encomendada en esta administración local. Segundo que o concelleiro da área de emprego e vías e obras do José Fuentes Barreiro desempeña as funcións de réxime de dedicación parcial ao 65% da xornada co fin de atender coa mellor disponibilidade das funcións inherentes ao seu cargo. Terceiro, fixar as retribucións que a continuación se relacionan. O alcalde presidente Manuel Taboada Vigo a retribución bruta anual de 43.673,28 euros, a concelleira da área de Educación e Cultura Eva Varela Gago a retribución bruta anual de 22.497,3 euros, o concelleiro da área de Emprego e Vías e Obras Manuel Fuentes Barreiro a retribución bruta anual de 14.623,23 euros, o 75% da xornada. As retribucións especificadas para cada cargo, así como os trienios que no seu caso corresponda por prestación de servicios noutras administracións públicas,
Aboarás de 14 pagas os importes da retribución revisarás anualmente na mesma proporción que as do persoal ao servicio do Concello do Pino. As retribucións sinaladas en atención aos cargos desempeñados con dedicación exclusiva, en tanto que seguiron no desempeño das súas funcións, terán efectos retroactivos á data de 17/6/2023, data de constitución da corporación. As retribucións sinaladas para o cargo desempeñado en réxime de dedicación parcial producirán efectos dende a data da celebración da sesión organizativa. As retribucións por dedicación exclusiva implicarán a súa incompatibilidade con outras con cargo aos orzamentos das administracións públicas e dos entes, órganos ou empresas deles dependentes, como as que dispón a Lei de Incompatibilidades do Personal e Servizos das Administracións Públicas. Os concelleiros que desenvolvan as súas funcións en réxime de dedicación exclusiva ou parcial non percibirán indemnizacións por asistencias á sesión dos órganos colexiados nin dos organismos autónomos municipais. Dar de alta un réxime xeral de seguridade social aos corporativos mencionados, asumindo a corporación o pago das cotas de empresariais que corresponda. Notificarás esta resolución e darase conta no boletín oficial da provincia. Bueno, Deberán dirixir escrito ás alcaldía a través da Secretaría Xeral do Pleno para manifestar a súa aceptación ca dedicación. Iso sí, bueno, este punto, pois no tema de, neste caso, das asignacións, neste caso, aos membros da corporación, en tan dedicacións exclusivas como parciais, é dicir, tanto a da concelleira como a miña, queda exactamente como estaba, tanto neste mandato, incluso como estaba xa recollido nos orzamentos tanto este ano como no anterior, é dicir, que é o mesmo importe. Podías, neste caso, pois no caso do cargo de alcalde, a lei permite incluso ir a 46.000, 47.000 euros, pero, bueno, é dicir, que queda exactamente tal como estaba reflexado nos orzamentos que aprobamos este ano pasado, así como se aprobou, pois, tamén decir, na legislatura pasada. O da concelleira queda exactamente igual, e a maiores, neste caso, pois, damos esa dedicación parcial, neste caso, pois, ao concelleiro, neste caso, a José Fuentes. É dicir, que este concello sempre tuvo, que eu lembre, sempre tuvo 3 dedicacións, incluso algún ano, algunha legislatura tuvo 3 exclusivas e unha parcial. No ano anterior, neste caso, pois, foi cando veixáramos un concelleiro, parecíanos case 40, é normal, neste caso, veixar a 2 dedicacións, como foi, neste caso, a da concelleira de Eva Varela e a miña. Por iso, pois, no ano anterior, pois, non houve máis que, neste caso, 2 dedicacións. Este ano meteuse a parcial, unha porque realmente se necesita, que, é dicir, os veciños, pois, hai que atendelos, o traballo hai que facelo, e cada vez vemos que hai máis traballo se queremos atender ben, neste caso, pois, as nosas veciñas e os nosos veciños. E foi, pois, a maneira de meter, neste caso, esta parcial, no caso de José Fuentes. Isto que vai englobar que incluso o salario vai ser o salario mínimo profesional, vai ser o que vai a cobrar, e as outras, se digo, as outras quedan, pois, exactamente tal como estaban, tanto a da concelleira como a miña. E tampouco non teño moito máis que estenderme. Algo, Héctor, non ten intervención? Bueno, contou medias verdades. Medias verdades porque no outro mandato a súa dedicación eran 40.000 euros, evidentemente foise incrementando, sí que vai a seguir co mesmo salario, pero o gallá todo non subir o salario en 4 anos en 3.000 euros. Pero, bueno, evidentemente... En 4 anos, 3.000 euros. Sí, foi o que no anterior mandato a súa dedicación eran 40.000 euros, que a revisión que se fai cada ano, pois acabou ou dá un montante que vai acabar o mandato no 2027 vai estar próximo vostede aos 46.000. Porque pon aquí nun punto que se van a revisar todos os anos. Entonces, por eso que digo sempre te caso que o goberno estima como hasta ahora as reduccións salariales para funcionarios e altos cargos políticos. Tamén se recortan, pois tamén hai que recortar, como se fixo en unha ocasión. Bueno, se me deixa continuar... Sí, continúe. Con respecto que, mire, evidentemente, hai que ter unhas dedicacións, pero, bueno, sí que cando se di que implica, bueno, implica... O que debería implicar é que esta xente que ten unha dedicación exclusiva que tuveran unha axenda pública. Unha axenda pública de a ver a que horario van a estar no Concello, porque nos pasa moi a menudo, sobre todo con usted, que moitas veces aquí a xente non sabe nin que días ven aquí, nin que horario ten vostede. Entonces, claro,
un cargo público como cobra do diñeiro de todos, o mínimo que ten que facer é ter a súa axenda pública publicada para que sepan os veciños cando se pode pois despachar un asunto co alcalde ou con calquer concelleiro ou concelleira que teña dedicación exclusiva. Eso era o que debería implicar ter a dedicación. Por outra parte, un concello onde temos 4.600 habitantes que teña 3 dedicacións, Dúas é unha parcial. bueno, dúas é unha parcial, se di o teu salario mínimo. O salario mínimo non, que é o 65% dunha que hai, non é máis que o salario mínimo. No. Si, é o máis, bastante máis, porque é o 65% desa dedicación. Entonces, claro, o ideal sería, oye, esta persona, porque aí agora a pregunta que nos facemos é que horario vai a ter esa persona que ten esa dedicación parcial. Porque os veciños, nós, como membros da corporación, temos dereito a sabelo, pero que máis dereito ten a sabelo son os veciños e as veciñas. Porque lle pagamos o salario e pagamos todos. Eso por un lado. Por outro lado, para un concello, como decía antes, nos parece un gasto excesivo. Igual que nos parece un gasto excesivo, porque, bueno, tampouco non o di, que despois hai menos unha concelleira, que é Mercedes, os outros concelleiros van a ter unha retribución de 7.500 euros ao ano, garantizada, a modo de dietas. Eso vostede tampouco non fala del, pero, bueno, falaremos no seguinte punto. Entonces, por eso, non nos parece este un gasto máis que excesivo para este concello. Bueno, mira, con tanto horario, non sei o do seu, de calquera dos que estamos aquí dos concellos do PP, o noso horario é 24 horas. 24 horas. Non dé a cabeza, porque sabe que aquí nós tanto atendemos un veciño a mañán, se estamos, se non estamos, atendemos por teléfono tal, atendemos á tarde, atendemos, imos tomar o viño aí ao bar, atendemos, imos aí á farmacia, atendemos, imos ao enterro, e atendemos un domingo, un sábado ou cando faga falta. Entón, os nosos horarios son 24 horas, 365 días do ano. Ese é o noso horario. Ese é o noso horario, se lle vale, se quere que o empleemos, empleámoslo, pero as horas tampouco non dan para máis. Entón, o noso horario son as 24 horas. A xente atendémola, agora que eu lle vou dicir a vostede, se atendo ás 10 da mañá, estou falando, eu non me interrompo, faga favor. Se eu entendo ás 9 da mañá, se ás 11 da mañá, ou ás 4 da tarde, ou ás 11 da noite, entende? Porque moitas veces ás 11 da noite estou atendendo xente que veñen a xunta a min consultarme temas ou temos por teléfono ou presencialmente. Entón, o meu horario, igual que o resto estamos aquí, ten indicación, son 24 horas ao día. Eso é o horario que temos nós. Despois, home, vostede efectivamente diralle que parece moito para este concello, dúas dedicacións é unha completa. Pero, mire, voulle dicir, porque parece así cando un se pon a falar que non mira o que hai alrededor. Mire, o alcalde de Santa Comba acaba de chegar agora por primeira vez á alcaldía. Sabe, quitou 7 concelleiros do Partido Socialista. Sabe canta dedicacións ten? 7. Entre exclusivas e parciales, 7. É dicir, de 7, 7. E fixo pleno ao 15. A legislatura pasada, en Oroso, quen gobernaba? O PSOE. Eles 5 dedicacións. O Pino, é verdade que ten 2.000 habitantes máis que o Pino, nos dúas. Entón, se quere sigo así, que é moi fácil falar desde fora, pero cando un chega adentro, acórdase, non só acorda do que dicía cando estaba neste caso fora. Entón, aquí toda a vida que eu lembre aquí, sempre houve 3 dedicacións. E xe digo, un ano, incluso, houve 3 e unha parcial, 3 cousas unha parcial. O ano pasado veixámoslo, pois, por un mero tema que nos parecía coherente veixalo. Entende? Vostede suma o que van a retribuir os concelleiros do Grupo Popular ao ano, pero tamén sume se quere, digo, tamén o que vai retribuir ao mellor o da oposición. Xa sabemos que o da oposición vai ter menos sesións que ten o do grupo do goberno, pero que non creo que sea cousa nova aquí do Pino, será do Pino, será dos concellos tamén. Eu que sepa, teñen máis actividade os concellos que forman o goberno en calquera administración pública que os que están na oposición. Entón, non sei de que se extraña agora que vostede é que este sallen 7.000 euros ao ano. Claro, por qué? Porque ten máis xuntas do goberno e porque ten máis. E tamén agradezo que miren moito pola concellería que temos nós por Merche, pero non se preocupe que estamos todos nós aquí para mirar por eles, non se preocupe. Vostede mire polos compañeros do seu grupo, que dos nosos xa miramos nós. Entón, eu xa dixo, non sei de que se extraña vostede que parece que aquí estamos aquí. E as subretribucións son as que veñen permitidas por lei. Son os que veñen permitidos por lei, pero tamén relacionado comigo que a estes concellos deste número de habitantes podían chegar a 46.000 e pico euros a retribución do alcaldía. E nós deixámoslo tal como estaba. Bueno, por qué? Porque nos parece pois o máis normal. Pero se chegamos a tal, a par todos estes informes, eso non se repasou a documentación que vostedes
estou seguro que repasa todo, teñen todos informe favorable de intervención. Por algo será, é dicir, que non creo que estemos facendo nada anormal dentro da gestión. Bueno, non sei se me deixa... Mire, o que lle vou a pedir, dedíquese a contestar máis preguntas, non facer oposición da oposición. Non, eu estou contestando. Non, contesta as preguntas, non facerlle oposición á oposición. Non, eu non. Ao que lle argumenta... Teña suerte que non teño que facer oposición. Mire, un veciño, no horario no que está aberto o Concello, é cando ten que vir a pedir contas ao seu axente que ten dedicacións. Non ten que andar chamando por teléfono fora dos horarios, salvo que exista unha urxencia. Pero o normal é que durante o horario laboral do Concello as persoas que teñen un soldo, en función do soldo que teñen, pois teñan un horario. Eu non lle podo dicir a un veciño, non, chama ao alcalde, non, pero que é iso de que usted atenda a un veciño nun enterro. A un veciño nun enterro tamén o podo atender eu se me trae unha cuestión. Vostede, polo que vexe fora alcalde, faría horario de funcionario, de 8 a 3. E despois, a partir daqui... Usted non diga, non faga prexuicios do que eu faría nin deixaría de facer. Eu estou argumentando o que fai vostede, porque son datos que están aí. Non diga vostede o que faría eu, nin me poña exemplo de Santa Comba nin de Oroso. Estamos no Pino. Claro. Estamos no Pino. Pero o goberno do Partido Socialista. Bueno, que ten que ver. Vostede cando vai a reunir o seu partido, dígalle, olha, como ti, como tu concello como o teu por sete dedicacións exclusivas. Pero que eu non son a oposición. Pero pode darlle un consello. Pero pode dar un consello. Son nadie para darlle consellos a ningún outro compañeiro. Consellos de Bonino ten, Dios refrán. Eu estou aquí para facer, cando me parece que é excesivo, decirlo. Se a usted non lle parece que é excesivo, pois usted dígame que non é excesivo, pero non me veña con argumentacións e que en Santa Comba e que tal. Non me veña con esas argumentacións. Eu falo yo que é público notorio. Non me diga que o horario que usted atenda aos veciños, evidentemente, tamén a mí se me chama un veciño tamén o vou atender. Pero é que ese non é a función o que se entende como un cargo público que está a un soldo. Mire. Ou para iso. Entón, xa lle digo, non se dedica a facerlle oposición a oposición. Non. Usted... Pero xa está vostede, pero vou dicir unha cousa. Estou para facer oposición. O horario meu e voseu marcaron os veciños o pasado 28. Ese foi que marcaron o horario. E con ese contexto. Eso é certo. Bueno, pois ese foi que marcaron o horario. De 24 horas 12 ou de 4. Ese foi que marcaron o horario. Así que vostede siga co meu horario, co seu horario que vou seguir co meu. E máis o resto podemos seguir co noso horario. Moito que usted teña 1800 votos. Bueno. Eso non me vai quitar a min de decir aquí que penso. Sí, home, pero hoxe digo, se tan malo facemos... Se vostede, se os seus 1800 xiareiros que ten e seguidores lle aplauden, eso a mí non me vai a privar, por moito que lle fastidie, esos 1800 votantes que eu faga aquí oposición, non me van prohibir a min, ni me van a min a quitar as ganas de facer aquí oposición. Non, home, xa sei, pero tampouco pretendo eso, non é que parece. Non nos aburriríamos, pero eu dígolle que se vostede ve que o horario non lle vai ben a vostede, o resto do veciño vai tan mal. O horario noso. Así que vostede fixe o seu horario como oposición e eu fijo o meu horario como goberno. E con iso digo todo. Non teño máis nada que decir, así que sometemos a votación. Votos a favor deste punto? Votos en contra? Abstencións? Moi ben. Pasamos ao seguinte punto, que é o número 14. Retribución de asistencia a sesións de pleno xunta do goberno, así como retribucións anuais dos grupos políticos, neste caso por concelleiro. Este dispositivo, os membros da corporación que non desempeñen cargos en régimen de cargo de exclusión parcial terán dereito a percibir indemnizacións por asistencias a sesións do pleno do Concello de Xunta de Goberno Local, tanto se asisten como titulares como suplentes debidamente autorizados. Sesión ordinaria ou extraordinaria do pleno, 150. Sesión ordinaria ou extraordinaria de Xunta de Goberno Local, 250. Sesión da Comisión Especial de Contas, 150. Sesión da Comisión Especial de Urbanismo Pixón, 150. O parágrafo segundo do artigo 73.3 da Lei de Bases de Réxime Local indica que o Pleno da Corporación co cargo os orzamentos anuais da mesma e os efectos da súa actuación corporativa poderá asignar aos grupos municipais unha dotación económica que contará cun componente fixo idéntico para todos os grupos políticos ou outro variable en función dos membros de ditos grupos políticos, así co obxecto de contribuir aos gastos derivados das actividades dos grupos políticos con representación no Concello do Pino para as distintas actividades e actuacións que no seno do mesmo se realicen, asignase unha cantidade anual de 800 euros por concelleiro, componente variable, 300 euros por grupo político, componente fixo. Grupo municipal do PP, 5.900 euros. Grupo municipal do BNG,
1.900 euros. Grupo Municipal do PSDG-PSOE, 1.900 euros. As dotacións o son sen prexuízo dos medios materiais necesarios indicados no artigo 27 do ROP. Será de aplicación en canto ao réxime xurídico económico de xestión da asignación dos grupos políticos o disposto nas bases de execución do orzamento que correspondan anualmente. Bueno, neste punto, o tema das asistencias e a retribución por asistencia tanto plenos como xunta do goberno, neste caso, nos plenos estaban a 120, subimos a 150, é dicir, subimos 30 euros. E as da xunta do goberno estaban a 200 e pasaron a 250, é dicir, subiuse, neste caso, 50 euros, é dicir, 20 euros máis que as outras xuntas de tanto asistencias a plenos como, neste caso, a comisións. O de retribucións da anual do grupo político, deixámoslo aí por concelleiro, igual que estaba, ainda que na pasada legislatura, pois o único que cobrou algo desa retribución foi, neste caso, foi o Partido Socialista. Tanto o Bloco como o PP, neste caso, non cobramos nada. Entón, temos que mirar a ver se hai outras fórmulas de xustificar ou de tal, porque, non, é verdade, non me estou equivocando, non cobramos nada, vostede cobrou unha parte pequena. Non, é que non dé a cabeza, que non estou mentindo, minto, secretario. Estou mentindo, secretario. Claro. E logo, pagouselle, xustificou e pagouselle. A ver, pagóuselle, o que xustificou é pagóuselle, pero estou dicindo que o único que xustificou algo destes gastos, e se non me expresei ben, expresísimo agora, foi o Partido Socialista. O Bloque e o PP non xustificou nada, non cobrou nada. Vale así a expresión, como dixe así? Bueno, pois así, o único que xustificou parte destes gastos foi o Partido Socialista. O Bloque e o PSOE, o PP, non xustificamos nada e non cobramos nada. Bueno, pois non xustificamos nada porque non xustificamos. E punto. É o único que se investigou parte dese gasto foi vostede, pero eu manteños aquí. Se queren que o retiremos, retirámoslo. Se queren que o manteñamos, mantémoslo. Se non hai outra forma mellor de justificar, como se non cambia o tema, non é moi fácil de justificar este tema destes gastos. Así que vostede ten algo que opinar sobre o tema. Pero eu creo que estou mentindo. Vostedes justificaron algo na pasada legislatura. E nós tampouco. O único que justificou algo, tampouco justificou todo o que lle pertenecía. Creo que justificou unha parte do que lle pertenecía, neste caso ao PSOE. Non me acordo da cantidad, pero tampouco foi unha cantidad non moi grande. Pero os demais justificamos nada. O que ven sendo aquí é dicir, tanto por grupo político como concelleiro. O ano pasado reunimos para ese tema, pois este ano reunimos porque mantémoslo igual. Mantémoslo igual e punto. E non dixen máis nada, pero quero dicir que non sosteo se non se ofenda porque non estou mentindo. Non, que vamos a ver. Se diga que se cobrou, me vou dicir. Xustificou, e pagouselle. Levamos 2 exercicios económicos xustificando o gasto do mantenimento da nosa página web e o hosting. Que, por certo, perdemos cartos, porque ainda por encima non podemos xustificar porque a designación de grupo político supón ter unha conta aberta e os gastos bancarios por ter unha conta non entran para xustificar. Entón, claro, mire, para min isto é mellor que se a maneira de xustificalos vai ser tan restrictiva, é mellor retirala, porque total non podemos xustificar nada. Outra cousa é que se deran unha conta se ingresara o diñeiro ou a conta e despois a final do exercicio non xustificaxe devolve, pero que se eu teño que poñer cartos ou perder cartos, porque a min nós xustificamos, é certo, 150 euros este ano, 200, e o ano anterior un pouquinho máis. Algo da asesor xurídico que justificou e tamén aparece nunha foto, non? Non. Solamente foi o mantenimento das páxinas web e o hosting. E mandamos os gastos bancarios de comisións e mantenimento da conta, pero si é verdad que nos dixeron que eses gastos non valían para xustificar. Entón, claro, perdemos cartos. A ver, eu xa falei que a secretaria, se hai outra maneira de xustificalo, eu estou totalmente de acordo, e que xa hai maneira de xustificalo. Se non hai maneira de xustificalo, tampouco pasa nada, quedan aí, que os cartos non quedan aí dentro do orzamento, pero, bueno, de momento a secretaria interventora non lle ve moita outra maneira de xustificar. É verdad que hai algún concello, que eu xa lle dixen a secretaria, non sei como fan, ingrese directamente os cartos aos grupos políticos. Ingresos aí sin justificar nada. Entón, bueno, pois daremos algunha volta para facilitar neste caso, pois o máis que se poida, pois os ingresos a designación, neste caso, a grupo político e aos concelleiros do grupo político. Non, a Diputación non fai así. Eu non digo que non haxa que xustificar, porque igual que un veciño ou unha asociación se lle obriga a xustificar, pois nós tamén temos con máis razón xustificar. Pero o que se digo é que se adiante o diñeiro a cada grupo a través dunha conta bancaria e a final do exercicio cada grupo ten que xustificar e se non ten que reintegralo, porque iso que vai a Tribunal de Contas e iso cumple a lei. Con respecto a iso. E despois, con respecto ás dietas, pois mira, nos pensamos que os órganos colexiados debían ter todos a mesma atribución.
sea fora pleno, fora comisión de xunta de goberno local ou fora iso. Pero bueno, iso é o que pensamos nós e vostedes pensarán outra cousa. Perfectamente. Bueno, pois ben, sometemos a votación, votos a favor deste punto, votos en contra, abstencións, 4 abstencións. Pois moi ben, bueno, pois como é extraordinario, non hai erro nin preguntas, empezará a próxima sesión o mes de setembro, non? Empezará con empezará no mes de setembro. Bueno, pois, bueno, digo ordinario, ordinarios pode haber e xa me pode ver dentro de mañá, se esperemos que non, vai falta, pero falo das sesións ordinarias, Pero bueno, só mellor hai algún extraordinario, pero os ordinarios empezarían a contar no mes de setembro, o primeiro último trimestre do ano. Ángela, os novos concelleiros cando che teñen que